Boa tarde. É unha grande alegría e un orgullo para nós que hoxe nos acompañe o profesor don Germán Labrador Méndez. Germán Labrador é licenciado en Filología Hispánica e Románica pola Universidade de Salamanca e especializouse en Literatura Española e Latinoamericana nesta mesma universidade, na Sorbona, na Universidade de California en Berkeley e na Universidade de Nova York doutorouse en 2008 cunha tese sobre poéticas e imaginarios da transición española, dirixida polo profesor Fernando Rodríguez de la Flor. Germán comezou a súa traxectoria como profesor en España e despois en Hamburgo, En na actualidade, é profesor no Departamento de Español e Portugués da Universidade de Princeton, en Nova Jersey, e é catedrático desta mesma universidade dendo o ano 2018. Así mesmo, é o actual director de actividades públicas do Museo Reina Sofía de Madrid. Do seu extenso traballo escrito e publicado, queremos salientar aquí dúas obras fundamentais que son Letras Arrebatadas, Poesía e Química en la Transición Española, de 2009, e Culpables por la Literatura, Imaginación Política e Contracultura en la Transición Española, editado en ACAL en 2018. Ten publicado, ademais, máis dun cento de artigos de investigación, colaboracións e libros colectivos e outros textos en revistas especializadas, editoriais do Estado e internacionais. Vende comisariar tamén a exposición Sempre Mais, Arte, Ecología e Protesta na Galicia do Prestige co colectivo Unha Gran Burla Verde, que se pode visitar no Auditorio de Galicia, en Santiago de Compostela, até o 21 de xuño deste ano, non é? Germán Labrador naceu en Vigo, pero ten as súas raíces ben fondas e permanentes nesta cidade de Pontevedra, a onde se trasladou coa súa familia aos 4 anos de idade. Estudou no Instituto Público Valle Inclán, onde ten a súa sede a Aula Castelao de Filosofía, a que sabemos, se nos permite dicilo, que que lle ten un profundo cariño e coa que o une ao menos un doble vínculo. O seu amor polo coñecemento e polo compromiso social deste, e o ser alumno dunha persoa que é moi importante para nós, e non digamos para a aula Castelao, que é o profesor, o mestre D. Ramón Regueira Varela. Poderíamos estendernos aquí unha chede de tempo falando da súa traxectoria, do seu campo de investigación e do asombroso traballo que desenvolve arredor das relacións entre estética e política onde se combina unha enxente labor de erudición cunha fondura e honestidade teórica, un rigor, unha claridade, unha beleza e unha elegancia que é difícil atopar xuntas e poderíamos falar tamén de moitas outras cousas que merecerían ser ditas para facerlle un pouco de xustiza nunha presentación pero estamos desexando escoitalo a él. Así que só dicirche, Germán, que nos sentimos moi honrados e moi orgullosos de que teñas aceptado a nosa invitación. Moitas gracias pola xenerosidade, polo respeto e por compartir con nós o teu traballo e o teu tempo. Así que ten a palabra o profesor don Germán Labrador Méndez. Bueno. Eh, en fin, nunca nunca imaginei nun que teria acabado falando aquí con unha compañera de instituto que me tratase nestes termos tan fermosos e, bueno, un pouco impresionantes, no sentido de que posto isto en riba e a ver que fago eu agora con eso, pero agradezo xe moitísimo toda a, bueno, a invitación, que é unha invitación, obviamente, que agradezo a aula eh, pero tamén o teu acompañamento neste proceso non eh, eh, foi a verdade pois unha gran ilusión foi casi como un regalo de Nadal non anticipado este convite e quero comezar pois agradecendo volo eh, agradecer a todas as presentes a vosa a vosa presencia aquí hoxe neste 14 de abril tan especial non? no que tamén é un, é un gusto e un honor falar neste foro de pensamento crítico con tan longa traxectoria neste espazo singular cunha historia fascinante unha desas cousas non que parecería non ter que suceder e sin embargo sucede e, gracias evidentemente ao traballo de persoas comprometidas ao longo do tempo de persoas que van herdando un compromiso, unha visión un modo de estar no mundo e como diseches un espazo que eu estive en moi ben sellado emocionalmente, en o que eu aprendín a ser, a dar os pasos que me foron levando despois a, a outros sitios, eh, e facendo, digamos, preparando esta, esta xornada topei o primeiro, o primeiro cartaz, o cartaz da primeira xornada na que eu, na que eu fun, non? Eh, con apenas 16 anos, por culpa dun, dun profesor de filosofía que eu tiña, que, que, se, que empeñou veña colegas eh, parece mentira que pasando isto aquí que pasa que ninguén, que ninguén vai non? ese profesor pois vai evidentemente tamén dedicadas estas eh, palabras eh, e non só iso, non tamén a, uh, a conversa que, que espero que poidamos ter uh, neste, neste tempo que, que xenerosamente eh, me dades. Non? Unha das cousas singulares, das moitas cousas singulares da, da semana de filosofía é que sempre escollía para escolle, non? Por os seus cartaces unha cousa da vida eh, de Castelao, non? As cousas son un dispositivo, unha apariencia moi sinxelo e en realidade ah, moi complicado, non? é unha cristalización poética e política ah, que dun xeito moi elegante ao mesmo tempo moi profundo desafía as convencións imaginarias sobre un tema. Neste caso, ameaza directamente as non correspondencias supostas entre o traballo, o valor e o diñeiro. Non eu estou sin traballo, pois busca diñeiro e xa te convirtes nun, nun caballero. Non? Estas relacións non lineais entre traballo, capital e clase que son a base eh, da sociedade capitalista capitalista na que vivimos como aprendimos nas que las clases de filosofía de terceiro de, de Buch. Non, este dispositivo uh, da cousa da vida ainda uh, se mantén case ás veces a modo, a modo dunha, dunha homenaxe, non? porque era unha marca dese, dese, profesor que a empezar cada un dos temas eh, ilustraba o comezo, abría o comezo o comezo de cada un dos temas cunha cousa ben escolleita non? Eh, nunca pensara todo o que eso acaba facendo co tempo, non como a pinga que vai eh, facendo o seu sulco na rocha, eh o mecanismo da cousa acabouse convertindo nunha dispositivo moi profundo no meu propio modo de entender a relación entre estética e política que consideraría que é o principal o cerne nun da, da das miñas inquedanzas como investigador, como crítico, ou como como comisario, como comisario artístico, non como comisario político, non? Eh ese mecanismo dialéctico que ah, que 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 a, a cousa, ah, como tal cousa, incorpora que vai abrindo preguntas profundas, preguntas que aínda seguimos discutindo, preguntas profundamente teóricas nas relacións entre o capital, a gañanza, a o ecosistema, neste caso a relación entre a desposesión e a migración que articula o problema eh central, o problema político central da sociedade galega na modernidade, neste caso, a relación entre o a desposesión, o extractivismo dos recursos naturais e a obrigatoriedade da libre circulación duns corpos proletarizados nese chamado exército reservista do capital, que a modernidade precisa para os seus ciclos de acumulación e de desposesión. Ou neste outro caso, a fame é mala conselleira, pois a fartura é pior, non? A conciencia de que non hai pensamento, que non estea situado, que non hai un pensar que non conteña unha representación do mundo e que neste caso tratase de decidir se si falaremos dende a fame o falaremos dende a fartura. Das moitas cousas que aprendín neses anos de intensidade eh, docente, eh, nos anos que viñeron despois para procesar todo aquelo que se dera nesas aulas, foi a desconfiar profundamente de todas aquelas advocacións dun pensar ou dun, a, dun, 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 dun disfrutar, dun, dun crear que estea desprovisto de materia, que estea desprovisto de mundo. Todas as apelacións a posibilidade dunha filosofía pola filosofía, dunha arte pola arte, dun pensar que se libere do mundo no nome dunha maior eficacia, dunha maior precisión, dunha maior complexidade, esa conciencia, direi, de clase eh, que, da que sexa unha palabra non que hoxe xa non xa nos custa usar, pero un pensar situado que é, por suposto, un pensar de clase, eh, no mellor nos, dos sentidos, non? na clase de, de Bob. Non? Eh, ese pensar situado de clase que desconfía ante os exercicios da abstracción é unha abstracción que necesita desmaterializar o mundo para poder darse, un pensamento logo donde a fame, ou un pensamento donde a fartura, o pensamento donde a fartura é o que traballa desmaterializando. Esa tensión dialéctica está no corazón dos exercicios poéticos de Castelao. Outra das cousas que aprendín é que se pensa, que, que pensar é facer, é que facer e pensar, e que se pensa tamén polos sentidos. Que eses exercicios das cousas das, da vida non eran só unha introdución eh, fermosa para un tema que se ia dar, senón que concentraban coa maior brillantez eh, posible todo o que despois íamos desenvolver con palabras, que naquela condensación estética, naquela forza poética castelao, pois de repente podía chegar máis lonxe porque era tamén máis complexo, máis tenso, máis contradictorio que moitas dos textos que despois tiñamos que desenvolvernos nosos comentarios de selectividade. Eh, esta é unha das moitas cousas que podíamos ter traído aquela clase e que non, e que non trouxemos, había, había traballo dabondo por facer. Eh, que utilizala como un disparador, non un pouco como aquel profesor me ensinara a facer, como un disparador do, do tema que quero compartir con vos con esta, nesta palestra, eh, plantexa aquí unha tensión digo as cousas de Castelao sempre están artelladas nese polo dialéctico entre un dispositivo cultural da tradición, os soportais feito para un tipo de corpo, para un tipo de vida, para acoller, unha, para proteger un tipo de vida, e a aparición dunha mutación nesa forma tradicional dos soportais, esos soportais xigantes, esos soportais dobles, onde a bella forma deixa de cubrir a súa función. Non, non son soportais abstractos, porque, como digo, todo pensar é un pensar situado, un pensar nun lugar. Son os soportais concretamente da nosa praza da ferreiría que Castelao coñecera ou nada máis chegara a esta cidade, eh, en a que a comezos do século, dende finais do século XIX, pero sobre todo a comezos do século XX, se dera unha profunda remodelación eh, dunha burguesía, en algúns casos, eh, con capital indiano, que tibera a capacidade de entrar en control das formas tradicionais desa cidade, os vellos soportais medievais que facían unha sorte de rúa democrática protegida da intemperie, abríanse eh, cara esas formas posibles que tiñan un elemento tamén de escaparate, de ventana, de lugar de exhibición. Esa disociación entre os soportais nos fala tamén dunha disociación entre as clases que a propia forma, a propio nome da praza está tamén recollendo o nome da praza de ferreiría, vai selle atribuir a esa praza xusto no momento no que os artesáns que lle deran ese nome, ese son, abandonaran a praza e fican nela só como unha pantasma eh, este cruce entre figuras é moi eh, importante. Castelao deixa pouca a cousa, a casualidade. Hai moi poucas, moi, moi poucas criaturas de Castelao que miren para o ceo con esta cara e sempre que aparecen teñen que ver con persoas donas de capitais que os protexen da materia e que se poden permitir non mirar pro chan que, que pisan. Pero tamén hai moi poucas figuras en Castelao que se atrevan a mirar frontalmente os seus espectadores como este cativo. Vinte anos despois de ter pintado a comezos dos anos 20 en Pontevedra a este cativo, reaparecerá para saudalo no seu exilio nas rúas de Nova York no medio do inverno cando a guerra xa estaba perdida e a vista de Castelao estaba esmorecendo ese cativo da praza da ferreiría reaparecerá como unha sorte de espello, un espello negro da súa propia soidade de exiliado nun mundo eh, perdido ante o fascismo Castelao, a partir do seu contacto coa población A afroamericana en Harlem deconstruirá os seus propios prexuizos racistas nun texto moi fermoso no que asumirá que hasta ese momento el dera por feito a superioridade dunhas razas fronte a outras, pero que o coñecer os mecanismos de exclusión dos afroamericanos en Nova York deuse de conta que a loita dos galegos antifascistas e a loita dos negros posesclavizados era unha mesma loita é que eh, o pensamento anticolonial e o pensamento socialista tiñan que ir sempre da man. Fronte aos negros, esclavizados e tristóns de Nova York, nos que os exiliados podían espellarse, en Cuba atopou outras formas de negritude e de alegría vinculadas, digamos, aos ritmos da música afro-cubana e a outro tipo de relación social colonial coa negritude. Esta tensión dialéctica entre Nova York e La Habana non era pulsada por el por vez primeira, fora antes traballada profundamente por un poeta antifascista, García Lorca, que na súa viaxe foi quen de nomear claramente esa tensión para atraela de volta. Ese dispositivo foi eh, moi notable, cando por ver que um, e aparecera precisamente ese libro tamén no exilio, o libro de poeta en Nova York. Entón, un bello exiliado, un poeta morto no exilio, van construindo tensións dialécticas entre imaxes e memorias que configuran a base mesma do pensamento de Castelao. Ese foi un intento de reconstrucción que presentamos no espazo do Reina Sofía, no meu traballo como curador da parte do exilio, que foi un traballo o que dediquei unha parte significativa dos últimos anos nas investigacións como parte da presentación da nova colección. Foi un trabaño notable no que pudemos investigar outras, uh, outros lazos, outras formas de interpelación dese arquivo eh, na que os propios galegos apareceron como unha parte eh, sustancial dese, dese, dese aventura. E esta sala, da que estou particularmente contento, na que participa E Eugenio Granel, na que participa Carlos Velo, na que participa os propios debuxos de Castelao, configuran unha singularidade eh, dialéctica que, de algún modo, recolle ese espírito que vimos antes nas cousas. Ah, no museo, como parte desta investigación, nos debuxos do Museo de Pontevedra, apareceu este outro neno negro capaz de mirar os ollos o seu dibuxante, esta vez acompañado dun grupo de libros como eh, unha mostra, digamos, da posibilidade dunha apertura distinta, dunha salida diferente a tensión histórica um, que, que estaban condenados os, os afroamericanos en Nova York, como dicindo que o proxecto eh, republicano on, da cultura podía ter tomado podería tomar un corpo en ese outro contexto. O que Castelao fai na súa serie dos anos 20 é introducir esta figuración que dialéctica a partir dun mecanismo literario que ele nomeará a través da ficción do ollo de vidrio. O ollo de vidrio será unha sorte de tecnoloxía da visión, de tecnoloxía crítica, de tecnoloxía da memoria, que lle permite contrastar eh, o que hai e o que non hai, as formas do visible e as formas do invisible, o político e o impolítico, e a vida e a morte. Será precisamente a partir desa de conciencia histórica de que todo o que hai pode cambiar e pode ser cambiado, que el consiga atopar eh, no vidrio do ollo, unha forza eh, transformadora. Ou dito, nun refrán galego igualmente dialéctico, rir cun ollo e chorar co outro. No próximos minutos, xa estamos no, no interior, en realidad, da, da, da palestra. Quero abordar, eh, estamos viaxando nos problemas, porque, como diciamos, pensar e pensar facendo, e a historia non se convoca dende a distancia, senón dende o seu interior, e estamos no interior xa dese século pasado da problemática que vos quero presentar. E irei desfiando a partir de unha problemática cruzada que convoca tres preguntas diferentes. Dunha banda, o problema da relación entre a forma e a función, o que é como dicir o problema do traballo, despois a relación entre a tradición e a violencia, que é como dicir o problema da danza e finalmente o problema da comunidade, o problema da súa reproducción, o que é como dicir o problema do futuro. A relación entre a forma e a función é un modo de entrar nunha das dialécticas clásicas da historia da arte, porque ese é o centro desta conversa, nesta semana na que estamos reflexionando sobre os vínculos entre filosofía e arte. O paradigma clásico sempre disociou a forma do contido, eh, plantexando se si esta era separable, accesible ou, ou non, se si había unhas partículas formais que nos levaban unhas partículas significativas. Dende un paradigma como que Castelao nos propón e como que eu quero tentar de reconstruir nas súas continuidades posibles, na súa necesidade contemporánea, pero tamén na súa imposibilidade, nas súas rupturas, o paradigma construído polos artesáns que configura a teoría do traballo da arte de Marx, a relación da forma non é co contido, é coa función, é coa que a forma fai, é coa que a forma fai facer, coa que a forma consigue que se faga. E ese facer coas formas, nos chamámoslo traballar. Como digo, esa historia é unha historia moitas veces eh, recomenzada e fracturada. É unha historia que empeza e se desfai unha vez e outra. En ese problema, que é o problema de quen ten a capacidade de romper a historia de quen, e que ten a capacidade de herdar unha historia propia cos fragmentos que lle quedan, ese é o problema tamén da violencia como problema político. Se isto nos importa hoxe é porque estamos condeados a seguir recollendo eses fragmentos e con eles facer un modo de conxuro, que un conxuro creativo que, te, que ten que ver coa capacidade de volver a pensar a nosa comunidade coa capacidade de pensar un estar aquí xuntos que siga abrindonos algún tipo de futuro. A última obra de Castelao publicada como tal no exilio chamase As cruces de pedra na Galicia. É unha obra eh, moi pouco das menos consideradas de Castelao a pesar de ser fundadora moi en moitos eidos dende a historia da arte, dende a historia do patrimonio, dende a arqueoloxía, é unha obra que non deu as herdanzas que Uh, levaba dentro en gran medida pola súa propia historia política que a obra como tal uh, convoca. E no, limie, no, no, digamos, no colofón da obra, Castelao fala da ruptura eh, que o Seminario de Estudios Galegos supuxo, eh, que na guerra supuxo o Seminario de Estudios Galegos, e como ese peche no ano 47, eh, dez anos despois do exilio desa de obra é un acto de lealtade cara unha institución que deixou de existir, como ese seminario pola destrucción que o franquismo condenou a todas as institucións galeguistas, pero tamén pola usurpación de aqueles que decidiron por medo ou por mala fe, ou por interese pactar coas novas autoridades e mal vender eses fragmentos. Non contra eles acaba ese libro e en favor dos seus colegas represaliados, dos seus colegas desaparecidos, dos seus colegas tamén mortos. Igual de fermoso que, o, que a conclusión deste texto é tamén o, o limiar, onde fala non do libro que escribiu, senón de todos os libros que podía ter escrito, porque no fondo un libro é tamén os libros que o libro non chega a ser. É, ele escribiu un libro sobre as cruces de pedra, pero podía ter escrito escrito un libro sobre as fontes, sobre os oros, sobre as sepulturas, sobre os reloxos de sol, sobre os procesos e as formas de pan, sobre as ferramentas do traballo. Todos eses elementos, inclusive as cruces de pedra sobre as que acabará facendo o seu libro, son, teñen algo en común, son ferramentas. Xa acabaremos dicindo, ese será o punto final, que tipo de ferramenta é un corceiro, non? non está nada claro. Pero son formas que fan cousas. e son formas que se vinculan a traballos colectivos, que veñen da cultura popular, que se configura nunha relación complexa entre un saber colectivo, unha formalización colectiva e a singularidade dos artesáns que son capaces de facer con elas inscripcións específicas. A continuación, Castelao plantexa que o estudo das formas consigue unir ao seu estudoso, ou seja, crítico de arte, diríamos, co seu arte, artesán, sempre cando o modo de relacionarse con elas non sexa a contemplación, senón o refeito, un pensar que fai, un observar que crea. El di, as cousas deseñadas moi a modiño, permiten intuir os seus segredos abrindo luces ata a mesma lei que as formou. Deste xeito, quen recolla as cousas creadas xa non é tan estrano a quen as creou e as cultivou. Non? Que nese traballo de refacer estamos herdando é o que ven dicir é que as cousas son froito do coidado que o coidado das cousas é un modo particular de propiedade delas. Nese libro desfilan todo tipo de formas que veñen de mundos castrexos, formas celtas, formas romanas, formas indoeuropeas. Aparecen retablos populares, aparecen mitos de idades de outros tempos, seres paganos, cultos híbridos. Aparecen alfabetos, porque tamén nos fai entender castelao que o alfabeto é unha sucesión de cruces marcadas na página en blanco e aparece esta fermosa combinación de corpos digamos deitados que son evidentemente o copiado de todos os corpos de Cristo que aparecen nos calvarios galegos, pero que son tamén todas as formas posibles de ter no colo a un neno ou un cativo. Non? É unha colección de colos o que Castelao nos propón. Como digo, a obra de Castelau, esta obra de Castelao non tivo as que coido que tiña que ter tido, pero non sería xusto dicir que non tivo ningunha, nos anos 60, como sabemos, gracias ao traballo de recuperación de Manuel Sendón, que foi un fotógrafo e investigador co que me teño relacionado moito no, no, no pensar desta, destas, destas palabras, eh, Ramiro Fernández fixo nos anos 60 un traballo de datación continuou a través da ollo de vidrio, deste caso, da cámara fotográfica, ese traballo de datación das cruces de pedra nunha Galicia que nese momento estaba cambiando profundamente. Non obstante, entre o mundo de Raniero e o mundo de Castelao hai ainda unha continuidade. O Cruzeiro sigue sendo, de algún modo, ese santuario pagano. Por dicilo non termos máis contemporáneos, o lugar dunha promesa, o espazo dunha filiación, un monumento á posibilidade da continuidade da comunidade sobre un espacio concreto, unha reclamación da imposible sustitución de ningún espacio, da radical singularidade de todo mundo pequeno que chamamos fogar. Despois da Guerra Civil, as caixas do Museo del Pueblo Español de Luis de Ollo Sainz un museo etnográfico, un museo do traballo, construído por un republicano foron empaquetadas e sometidas a un olvido de máis de 70 anos, moitas delas siguen no museo do traxe de Valladolid, nos seus sótanos. Digo de Valladolid, de Madrid, nos seus sótanos. Outro tanto pasou como museo do Seminario de Estudios Galegos. Foi en parte dispersado, foi saqueado, foi despois reconstruído. A Guerra Civil foi unha excusa fabulosa para a expropiación de patrimonios públicos e privados. En moitas comunidades locais viron os seus propios eh, espacios patrimoniais, os seus propios monumentos á promesa da continuidade do seu mundo, removidos dun lugar para outro. Habería que esperar a morte de Franco pro ano 76, cando o Museo do Pobo Galego abra as súas portas e aquel bello proxecto dun museo das formas do traballo que o Seminario de Estudos Galegos tibera puidese atopar polo menos un lugar, unha posibilidade, fora do seu tempo. As formas da cultura popular, neste caso as formas do barro, dos oleiros que Castelao podía ter estudado nun libro alternativo que non chegou a escribir, estaban ali dispostas, Non en van esas coleccións foran refeitas por Antón Fraguas, que en fora tamén estudante do noso Instituto Vallín Clán e discípulo de Castelao, moi novo para sufrir o peor da represión, conseguiu atravesar a época e o final da súa vida teria unhas declaracións moi fortes a propósito dese momento. Na sala de cantería é onde o momento o Museo do Pobo Galego consigue a súa forza maior. Aparecen estas formas de arte que son as ferramentas dun canteiro. Antón Fragua será fillo dun canteiro de Cotobade e as ferramentas que amosou no Museo do Pobo Galego eran as ferramentas do seu pai, Esas ferramentas non estaban mortas, estaban descansando, estaban xubiladas, despois dunha vida de traballo, de dar comerlle ao seu pai, mai, a él unha familia, darlle traballo, e convertilo finalmente no director dese museo despois de ter sobrevivido unha época. Antón Fraguas, nun deses textos dos anos primeiros 80, fala das cancións que se cantaban no traballo os canteiros en Cotobade, as cancións das lavandeiras, as cancións asociadas ao ritmo, aos ritmos do campo e aos ritmos laborais. Cando desapareceu iso, pregúntase, cando estoupou a primeira bomba da Guerra Civil. Pareceu-me moi eh, fermoso e provocador esa idea de que a Guerra Civil interrumpiu as tradicións orais populares, pero tomeino como unha licencia poética. Hasta que, dous anos despois, na investigación, Apareceu un fragmento da crónica que Maruja Mayo escribiu eh, despois de conseguir sair da Galicia eh, franquista a propósito da represión no verán quente do 36. Ela fala tamén de que o povo deixou de cantar precisamente polo comezo da represión nese verán. E fala ainda máis dunha outra cousa, da presencia das imaxes deses instrumentos de traballo, dos instrumentos de labor, pintados en tiza en las vallas nos primeiros murais populares polo povo nese verán, ese povo que decidira monumentalizar as súas propias ferramentas e que os sublevados van tapar con cartéis cheos de mans e de puñais e de violencia. De feito, o franquismo non representa as ferramentas de traballo. As ferramentas de traballo desaparecen totalmente do ámbito da visibilidade franquista, en alguna ocasión se vinculan as armas, non soldados con azadas, soldados con fusiles, pero fundamentalmente o que o franquismo comeza a representar son as máquinas. As ferramentas dos artesáns van se sustituir polas máquinas, o que é evidentemente un proceso propio do capitalismo industrial que na súa chegada no noso contexto coincide precisamente co réxime Povos en ferramentas, máquinas e grandes institucións teatrais dese estado fascista que aparece representado propiamente como un parque de atraccións. Non? Eh, o povo non sabe que esa máquina é unha máquina de facer povo, unha máquina fascista de facer povo. Ese será a linguaxe que o réxime manteña hasta os anos 60 e o a linguaxe que a democracia herdará do franquismo. É a linguaxe da tecnocracia, onde o povo non traballa, onde é España a que progresa. Esa disolución a través da máquina das mans na nación, a través da verticalidade dos plans de desenvolvemento da tecnoloxía, sustitúe o traballo polo desarrollo, polo desenvolvemento. Non obstante, as formas do traballo, as formas dos artesáns, van vivir ainda noutros espazos. Nas xeografías do exilio da migración que o gran fotógrafo José Suárez vai perseguir en América Latina con esas sucesións como casi cadeas eh, míticas de artesáns transmitíndose forzas de traballo, saberes e ferramentas nun espazo que é tamén un tempo ou nesa sorte non, de uh, prendas abandonadas de uns como se fose un momento único no que esas uh, ferramentas dos traballadores tivesen aínda unha vida digna. Cando esas mesmas ferramentas chegan ao Museo do Pobo Galego, están xa deshabitadas. É como se estivéssemos no conto de Rifitos de Oro e los tres eh, ositos, uh, como se todos os eh, se marcháramos xusto antes de que o visitante chegase ao museo están os barros pero non están os seus usuarios como se nos anos 80 non se seguísen usando os barros non están os botijos están os cestos están eh, todo tipo de cuncas están eh, as laleiras pero non están os seus usuarios non están os habitantes do mundo que as explicaba Ese mesmo xesto de abandono que as ferramentas son capaces de expresar nos anos 80 vai se repetir en moitos outros lugares na miña familia de pai que ven da Serra de Gredos, e, nesas localidades, nos pozos dese, dese mundo, os labregos que marchaban a emigración en Alemania ou en Suiza tiraban o pozo antes de marchar as ferramentas, os arados, as cinchas, os distintos trozos de metal que eran fundamentais para cañar a vida no campo, como se fosen tamén cadeas dunha escravitude da que a emigración os liberaba. E son esas mesmas ferramentas as que atopamos nos furanchos, nas casas rurais, das nosas xeografías formas rotas e perdidas como as que vimos nesa parede dun, dun, dunha casa rural na Ribeira Sacra onde tomamos un café nunha tarde de agosto eh, esas formas fican enigmáticas valeiras perdidas como se si fosen capaces de atopar unha nova función como se si elas tamén herdasen ese dictum que o neoliberalismo nos convoca para reinventarnos profesionalmente, díselas ferramentas, atopade outra utilidade, conseguide un novo ser como se si elas non fosen a decantación de 100, centos, centos de anos e de mans de saber ese traballos. Nese mundo, nessas ferramentas, hai grandes capacidades para a beleza. Temos unha peza como esta na que se condensan Escrituras eh, insólitas que veñen de universos celtas, de universos prerromanos que teñen códigos astrolóxicos, vegetais, unha sorte de códice maya que non somos capaces de ler de cando nós tamén fomos indios. Nos anos 70, ese proxecto de herdar un museo do traballo como que nos plantexara o universo cultural do Seminario de Estudios Galegos era xa imposible porque o tempo dos traballadores tiña xa desaparecido. Pero había unha oportunidade. Había oportunidade de facer migrar aquelas formas e sabedes o universo da cerámica, industrial nun modelo híbrido entre traballo fabril e traballo artesán como o que as cerámicas de Sargadelo propuseran na alianza intelectual, artística, económica e política entre eh, Seoane e eh, Díaz Pardo, froito dunha conciencia compartida da necesidade de refacer as pontes entre Sargadelo a migración e o exilio. As cerámicas de Porto Marín, que son as máis coñecidas, son unha forma tomada dunha, dunha igresa, a igresa de San Joan de Porto Marín, migrada a unha cerámica para propor a súa radical modernidade. Só se comparar os traballos feitos por Sargadelos cunha sorte de Bauhaus galega. O que normalmente ninguén percebe a propósito desta migración é que a igrexa de San Joan da que veñen as formas da cerámica de Porto Marín, ela tamén migrara. Cando o franquismo nos anos 60 afundiu o Val e condenou a desaparición a Porto Marín, tempo antes de que os ingenieros españóis se dedicasen a salvar as presas, os tempos exipcios na presa do, do Nilo, xa estaban facendo migrar os nosos templos egipcios e deste xeito trasladaron pedra a pedra a bella igrexa de San Xoan do fondo do val hasta arriba. O xesto de recuperar esa forma migrante unha vez que foi desplazada de, por Isaac ten todo o, toda a forza cando se contempla dende a violencia que subyace a ese desplazamento non falarei aquí dos traballos fascinantes das investigacións feitas polo laboratorio de formas, nin, sobre todo, tamén desa froito afortunado do, da emigración e do exilio. Tampouco entrarei a considerar as teorías estéticas de Díaz Pardo moito menos interesantes en realidade que as propias prácticas. Del, pero si sí a súa vontade de pensar nun triángulo, a arte de vanguardda, a artesanía e as formas tradicionais nun triángulo chamado deseño. Aí estaba facéndose unha mutación do que serían, digamos, os modos contemporáneos de relacionarnos coa estética, no que a mercadoría adquire o seu propio valor, pola capacidade da súa forma, de convocar un mundo máis aló da función primixenia que a xerara. Dentro do impresionante complexo do Castro, destaca con personalidade propia a estrutura do Museo Maside, esa estrutura modular, espiral, complexísima, con as súas salas para teatro experimental e conferencias, e sobre todo coa súa primeira proposta dunha colección de arte contemporáneo galego que empezase precisamente con Masí de Castelao, unha arte que de algún xeito recollese algúns dos pasos que esta charla vai tamén trenzando Maruja, Seoane, eh, Laxeiro tamén, eh, Compostela, eh, e tamén a percepción de que as cousas da vida son efectivamente unha desas liñas radicais do pensamento estético moderno galego, adicando unha parte central dese proxecto o estudo da arte gráfica e o humor gráfico. O interesante, de unha perspectiva conceptual, non é o primeiro museo de arte contemporáneo que se construe no Estado español e non é un museo que nace, digamos, da na iniciativa do Estado neste museo total, é un museo de deseño, un museo de arte contemporánea, onde non é posible diferenciar o contenedor do contido, onde as sillas son tan peza de arte como os cadros, as lámparas como as escaleiras, as galerías como a iluminación, donde o propio espacio é en sí mesmo tamén parte dese empeño. Ese non disociar contido e contenedor é fundamental cando pensemos, como faremos no tramo final, o espazo dos novos museos de arte contemporánea. Sabemos que o proxecto de Díaz Pardo foi tamén el abortado, o ano pasado atopamos este momento cando non morreu a raíña de Inglaterra dentro dos fastos que se celebraron o pois Sargadelos tamén dedicou a súa particular homenaxe cun punto de ironía que non abondaba para um, bueno, para, para digamos deixar de, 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 de evidenciar que era tamén un xesto ideolóxico de clara discontinuidade co proxecto histórico. Tampouco podemos obviar que antes diso a propia transformacións do neoliberalismo fixeran bastante complexa a supervivencia do proxecto de Sargadelos, laboratorio de formas nos termos que se dera a un modo que viñan herdados da cosmovisión indiana de construir un estado de bienestar dentro a sociedade civil. Ese proxecto, xa non era viable nas xeografías globalizadas do capital neoliberal. E o resto, as tradicións familiares, de amigos, de falsos tal, fixeron o resto que chamaríamos non, o factor humano. Um, pero non era a primeira vez digo que se rompía ese proxecto. si nesta historia de herdanzas eh, desfeitas vemos uh, con distancia, non unha serie de fracturas que estamos eh, convocando. aí o franquismo rompe, rompe co, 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 non só co mundo republicano e coa cultura galeguista, senón tamén algo que aquí eh, plantexarei, chamarei o estado indiano, non? Nese fotograma da película Todo é silencio, que é a adaptación cinematográfica da novela de Manolo Rivas do mesmo nome. Vemos uns nenos xogando nos primeiros anos 80, eh, nas ruínas dunha antiga escola indiana construída uh, con, ese, con ese capital migrante. e no seu interior están eh, os novos fantasmas da democracia, a mocidade heroinómana de comezos dos anos 80, que se, bueno, isto quizás foi unha licencia literaria un pouco excesiva, pero que se inxectan heroína en riba do mapa de Galicia de Fontanes, non? Eh, pero iso non nos deixa uh, de ver que hai nesa ventana rota cara un mundo desaparecido bellas rutas que conectan non o mundo dos anos 30 con América a través das novas tecnoloxías transatlánticas e que traen de volta un capital que quere construir unha noción de modernidade sobre o litoral galego en clave moi propia. Non? Estes son os modelos de palacios para virse da, da roca en, en Bayona. Eh, un espazo como o pazo que temos aquí de um, uh, Lourizán eh, sería clave tamén nesta gobernanza moderna do Atlántico galaico a partir da forza económica do capital indiano eh, con fantasías estatais neocoloniais como este invernadeiro eh, unha estufa quente que ten no seu interior nada máis que nada menos que o glorioso almirante Cristóbal Colón por certo, nesa época non feito na ponte en Pontevedra, en Pollo E, e tamén, digamos, ante esa imaxe, Montero Ríos firmou o acordo de paz cos Estados Unidos despois da guerra hispano-cubano-norteamericana. Eh, pero non foi o único, digamos, efectivamente, o Estado está intentando non nomear esas novas rutas do capital atlántico, pero non só é o Estado que construe o nomeamento desas rutas, son os propios indianos os que deciden como queren eles construir a identidade dese estado galego contemporáneo. E fano a través de imaxes tan fascinantes como a casa do indiano de Fene, onde o indiano coa súa maleta e a súa gabardina parece portando a antorcha do progreso exactamente igual que a estatua da liberdade non, eu creo que hai como unhas podemos facer unha, unha cousa, unha cousa da vida cas, de que Castelao podemos contrastar estas dúas estatuas e facelas, non, eh, pelexar entre elas, non eu voto polo polo indiano. Eh, E por suposto, e por suposto, non o prototipo de todas estas nomeamentos será ao espazo do pasatempo do Parque do Pasatempo en Betanzos, non configurado a través da xenaloxía dos hermanos García Navera, con esa estatua fascinante que fala polo micrófono con outras estatuas e que teñen buzos, dinosaurios, leóns, pirámides, pero tamén neste espazo dedicado, este templo do capital, dedicado a, dedicado á globalización, a esa sorte, digamos, de conciencia da necesidade dunha hora global para que o capital poida estar circulando sin límite, porque o capital, como é sabido, non descansa, Esta é a árbore sinalóxica do capital que os irmáns Naveira, García Naveira, fixeron e gravar en cemento unha tecnoloxía moderna no parque do pasatempo. É a xenealoxía moral do capital que nos fala de voluntade de carácter de orde de previsión as virtudes católicas transferidas ao universo do capitalismo, pero eu tomei clase con Ramón Regueira e sei que a clave do capital é a plusvalía e a plusvalía non está na árbore xenalóxica do capital feita polos irmáns Naveida, o que é toda unha poética sobre a orixe do poder e tamén os límites do proxecto social do universo indiano. A esquerda temos, a dereita temos, os irmãos Naveira falando por teléfono antes da guerra. A esquerda temos os irmãos Naveira tapados polas cañas que os paisanos puxeron despois da destrucción do seu parque, propostas a secar, convertidas agora sí, por fin, nunha ferramenta. Ese que aparece en primeiro plano é o noso amigo Isaac Díaz Pardo, que tamén intentou entre as moitas a, digamos, a ten, eh, intentos fracasados da súa vida foi a reconstrucción do parque do pasatempo porque iso non ten, non, ten, non ten xeito, non hai como eh, as estatuas cobraron nova vida novas posicións despois da guerra civil a estatua de Colón que estaba no invernadeiro no pazo de Monteiro Ríos en Lourizán foi desplazada nada máis e nada menos que diante do Instituto Vallinclán para que soubéssemos de que se trataba esa nova época e para que os escolares des Instituto deixasen de pensar nas ferramentas do traballo e se centrasen nas rutas imperiais na memoria do descubrimento. Non foi, por certo, o único intento de digamos disciplinar cara a esa imaginación atlántica os xardins da nosa querida cidade ao mesmo tempo que esta se distanciaba do mar. O franquismo vai estar igual de obsesionado pola memoria atlántica. A gran diferencia é que os indianos, ou os campesinhos, os atleteans, non serán capaces de configurar, de participar na súa configuración pública. Será simplemente o mito colombino contra a realidade da emigración, pois eses bajorrelieves colombinos son os que se utilizaron para decorar o, o porto de Transatlántico de Vigo, inaugurado polo noso amigo Paco, que en este nodo vémolo visitando a ermita de Santa Tecla e el bello castillo de Monterroso e aquí vémolo deitando a súa mirada como ferrín sobre o final do Miño, con con, evidentemente, con, con, intencións moi, moi distintas. Pero é moi interesante, non son o primeiro en dicilo, hai algúns investigadoras que xa teñen publicado sobre isto, como o franquismo configura unha imaginación natural de Galicia, da, da súa potencia paisaxística, da súa riqueza, económica por vía da súa beleza no paisaxe. As imaxes do novo son obsesivas, ao mesmo tempo que, evidentemente, saúda a modernidade e o progreso das industrias, neste caso, en fel nosa, na nosa querida xeografía de Lourizán esa disociación entre a celebración da beleza da paisaxe e o nomeamento da estrutura de desposesión e extractivismo o que sirve está hoxendía representada na mesma superficie material da celulosa e constitutiva da poética co que a xunta neoliberal se relaciona con esa magnitude paisaxística, o réxime de representación do territorio configurado no resurdimento e hoxe vehículo puramente neoliberal, comercial, no contexto das campañas turísticas. Chegando o oh, colmo desta famoso momento no que as minas de Wolframio utilizadas polos nazis en Monteneme esas balsas de residuos radioactivos son utilizadas non como promoción desa beleza natural dunha Galicia que necesitada de lagos turquesa para competir cos grandes destinos caribeños, pois non dubida en empregar esa disociación que o Photoshop nos permite entre a forma e o fondo. Vas por la calle e te das cuenta que todos somos Zara. Non? Cando empecéi a reflexionar sobre o lugar non lugar da arte galega contemporánea, tardei bastante tempo en darme conta que non podemos deixar de ver que a participación galega na definición da estética da globalización é moi notable no eido do textil é central na configuración dun réxime, digamos, de, de estético contemporáneo que está totalmente eh, desprovisto, desatado de calquer herdanza formal co mundo do que procede, non sei se si para ben ou para mal. Eh, pero que esa, digamos, estética da globalización neoliberal sería xusto o contrario dos cruceiros, formas reproductibles, funxibles, rápidas, deslocalizadas, que en todas partes son sempre a mesma, un capital que finalmente, un capital galaico que finalmente atopou a súa propia forma e non foi, dende logo, por medio das súas tradicións nin da súa linguaxe propia demasiado vernacular para fluir coa rapidez coas que os reloxos dos irmáns na veida requerían. Son outras as formas menores nas que eses tránsitos rotos do século pasado se consignan nos grabados de Soane, nas fotografías que os fotógrafos populares refixeron con Photoshop en distinto para xuntar uh, as familias desfeitas pola emigración en algunhas figuras singulares que veñen da cultura popular. Isto foi un regalo tamén parte desta investigación, é un monumento á emigración contemporánea feito por un emigrante retornado que con unha tecnoloxía dun muelle de amortiguación dun coche Seat construiu un espantallo con forma de bruxa ou pero da casa de papel que cando o vento sopla comeza a facer unhas piruetas rarísimas, non? Unha sorte de pelele agitado polos ventos da globalización neoliberal. Numa conferencia feita durante o confinamento, o nos amigo Sendón falou da existencia dun feísmo, de dous feísmos, dunha loita de clases neso que chamamos feísmo. Existe un feísmo dende arriba que se reproduce igual aquí e en Estados Unidos, en Canadá ou en China, de produtos homologados e regulacións que obligan a adoptar determinado tipo de solucións. E existe un feísmo dende abaixo que nos chamaremos cultura popular, que no ido dos fetiches digamos, dos mecos, dos fantoches, sigue tendo a forza que sempre tibera. Nesta investigación que fixemos coas cos colegas da asociación Unha gran burla non verde, pero si sí negra, ainda que oxalá fose a burla verde, eh, atopamos unha un, proliferación destas uh, figuras, destes mecos, destes fantoches, destes dispositivos, destes espantallos que estaban Vibrando no contexto do ano 2002, exvotos, matanzas dos porcos, enterros das sardiñas satíricos, velouros, veloiros do mar, santas compañas, facían esa reaparición unhas formas que estaban moito máis cerca da noción de ferramenta do que eu pensaba antes. Foi a partir deses saberes artesáns, que son saberes estéticos, como as mulleres dos, dos mariñeiros foron capaces de facer esas barreiras artesás para deter a chegada do piche ás rías, coas mesmas técnicas coas que se fan os chourizos nas matanzas dos porcos. Son eses saberes os que foron capaces de facer en tempo récord as ferramentas necesarias para recoller o piche cando estaba chegando e aínda nin se sabía que era, que densidade tiña, como se retiraba, como, como funcionaba ou deixaba de funcionar. Esas mesmas ferramentas, esas mesmas formas con función que foron levadas ás manifestacións como se fosen tamén elas cartaces de protesta. Esas mesmas ferramentas que os voluntarios usaban para protexerse desa contaminación nas que escribían esas mensaxes de amor, ou de, eh, digamos, ese humor negro onde somos os supermans non? Do, do chapapote, eses paraugas nos que se escribían as mensaxes, eses monos que se convertiron en bandeiras nas manifestacións masivas e que hoxe na obra de Nevermore de Chevere son unha sorte de fantasmas dunha cidadanía que hai 20 anos estivemos movilizados e hoxe non temos nin idea de onde estamos. O meu querido amigo Jorge Liñeira, nun libro xa clásico eh, sobre a reserva india da cultura en Galicia, plantexa a tese de que o despertar brutal institucional do Xacobeo 2004 foi unha reacción á movilización colectiva do 2012 2002-2003, que a éxito desa de campaña de institucionalización foi clave non só para lanzar os modelos culturais propios da Galicia neoliberal dos anos seguintes ata a crise, senón para romper a conciencia cultural, estética e artesanal que estivera vibrando nos anos anteriores. E ainda non, non está estudado ben como foi os proxectos digamos, de publicidade e comunicación estética dese, dese momento, pero sí que estamos en condicións de afirmar que coinciden coa tipo de narrativa de entrada no euro de globalización neoliberal a través de dunha ruta xacobea que era unha vez máis ruta do capital e de confluencia en Europa. Nada mellor que a cidade da cultura que a primeira pedra da cidade da cultura para nomear ese tempo. Nada mellor que os edificios da cidade da cultura para falar desa de plasticidade das formas e das funcións que é propia e necesaria o réxime neoliberal, eses contenedores culturais valeiros esas cidades da cultura, cidades da saúde, cidades da ciencia, cuxas formas son idénticas, e vistas dende fóra non tempos unha igrexa era un xeito, un hospital era un xeito, unha casa era un xeito, un alpendre era un xeito, nas novas cidades neoliberais da arquitectura experimental non sabemos o que é un auditorio, un parking ou un buraco aínda por construir non? E no ranking da cultura que fai eh, a Fundación Contemporánea con la Fábrica, que é un do no ranking máis obxectivo e máis complexo para medir a percepción eh, das iniciativas institucionais e culturais no estado español, a única iniciativa galega, a única institución galega que aparece entre as 100 primeiras é o CEGAC. Obviamente, a Xunta non conta iso nas súas webs oficiais, minte eh, dicindo que, bueno, non minte, é certo, o sea, o ano pasado aínda a valoración foi peor, non? Pero considerar un éxito ter unha institución entre as 100 primeiras institucións culturais do Estado español, pois é bastante discutible. Eh, a cousa é peor ainda cando vemos como é o ranking propio eh, Galicia, porque vemos como iniciativas hiperpublicitadas e hiperpagadas como é o Xacobeo están nos últimos puntos digamos, do, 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 do top 20, En cambio, iniciativas como o Festival de Cannes, nacidas onde ground, prácticamente autosestionadas nas primeiras fases e feitas con moi pouco apoio público, pois están en puntuacións idénticas que eh, iniciativas como a Cidade da Cultura. Non? Os 15 millóns de euros aproximados de orzamento público da Xunta fronte aos 29.000 euros de cans pois fan bastante notable, eh, deberían nos facer preguntar que significa que esas eh, institucións poidan estar valoradas ao mesmo nivel eh, só polo feito de, no, de, ter un topónimo afortunado. No? que va. Eh, o, sea, o que quero dicir é que hai algo moi poderoso no que está pasando tanto, algo que fala tanto ben da cultura cidadá e autoxestionada como nos debería facer preguntarnos pola natureza das institucións culturais galegas eh, a súa función a súa verdadeira función pública no estado de autonomía eh a tese se queredes podemos falar máis disto porque xa vou ir rematando a miña tese sobre sobre as mesmas sería que a súa verdadeira función sería conxelar, non, a calquera tipo de activación política, é dicir as institucións culturais galegas foron diseñadas para que non pase nada, non? E fronte a eso temos un universo activo, vibrante que vai por debaixo eh onde se temos que afrontar ese modelo dos non, dos digamos dos escaparates e dos e dos soportais eh que o que esta imaxe definiría o estado contemporáneo da cultura da arte en Galicia hai un underground vibrante por debaixo con iniciativas como o Festival de Graffiti de Ordes, ou o Espazo de Graffiti, ou toda a, a, trayectoria poética e eh, política dun artista como Emilio José, a, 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 o, traballo de crítica do turismo masivo desposesivo feito polo Malandrómeda, toda a escena así como mutante e eh, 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 como alternativa que na que temos un, unha, unha, unha boa noticia que celebrar non? no contexto Pontevedrés, a recuperación das tradicións populares, non máis de 20, eh, tradicionais foron recuperados con, con, con frecuencias diferentes, festas gastronómicas e tradicións como a vincha en Cervedo, a recuperación de memorias e de espacios de memoria como o a Carballeira de Conxo, a arqueoloxía cidadá feita polos, eh, polo, por, por, unha, por unha nova, digamos, percepción da relación entre saber, patrimonio e cidadanía, unha nova bella na lanzada neste caso, eh, artistas, eh, populares, autodidactas, como Vicky Ribadulla, con estas creacións que recuperan a memoria do universo do traballo eh, e, do, e, do, e do medio, e do medio eh, natural, o trencadís de Xulio Ferreiro enchendo os barrios de Compostela, eh, un monumento central, faro da memoria, e icona feminista como é o Monumento Asfandiño de César Lombera, que é hoxe o monumento máis visitado de fotografiado de Santiago e o de Galicia por riba do Pórtico da Gloria despois da última privatización dese espacio. Os grafitis de Liken con a súa proposta dun universo postcapitalista, dun renacer a vida cando o capitalismo fósil eh, acabe e eh, tantos e tantos outros. Precisamos poñelos en valor, coidalos, operalos, potencialos, visitalos, facer que vivan, porque nesa rede ainda non ben comprendida, tamén por sorte de iniciativas populares a tantos niveis, está o único eh, xérmolo dunha cultura e dunha arte emancipada posible. E concluo, unha das últimas imaxes, senón a última imaxe pintada por Castelao é esta foi feita no exilio por un home que mirá afastarse para sempre o mundo que o constituiu como persoa. Un corro de nenos e nenas xiran ao redor dun árbore que reverdece. É un xogo antigo, pero aquí alude tamén unha tradición. A das árbores da liberdade coas que dende o século de XIX o republicanismo celebra a fundación e refundación da democracia. Esta árbore de nenas pintadas en Bos aires contrasta con outra das súas últimas imaxe, o souto dos gatos, que fala das matanzas cíclicas de animais no contexto rural, pero evidentemente da represión salvaxe do xenocidio na retaguardia franquista. O tempo, esta árbore da liberdade, nos fala tamén da importancia que ten a natureza como un monumento vivo da comunidade que vive por e para e ao redor dela. Ese carácter fundacional era o que tiñan os cruceiros, como vimos, para afirmar a singularidade dun lugar, dun lugar pequeno, Fisteus era un mundo, o vínculo dunha comunidade cun espazo a través dunha forma, a continuidade, neste caso, entre os ritos republicanos das árbores da liberdade e as formas galegas da cultura popular. Este home bello que está mirando aí nesas árbores o pasado faino para mirar contra o futuro. Podía, entón, ter botado man daquel ollo de vidro que lle permitía descifrar a contingencia das cousas da vida derivada da súa fugacidade, a morte era chave para desvelar nos anos 20 as sinrazóns dos afáns humanos para rirse das fantasías de que o tempo non cambie. Pero este vello do ano 47, 20 anos atrás, xa pintara de feito esta mesma imaxe dende aquel ollo facendo emerxer unha asamblea de esqueletes dende aquela negrura Perdíase, non obstante, o único que aquí realmente ainda importa. Porque esta árbore que é ponte entre tempos é unha forma que leva por función a capacidade de fiar o tempo, é unha forma cuxa función é a esperanza, é unha chave que pode abrir o futuro politicamente. Por iso, ese home bello non fixo outra radiografía do presente, fai algo máis sutil quere descifrar a permanencia das formas nun mesmo plano de realidade política, o que o objeto revela non do que é, senón no que tamén é, a forma que incorpora como duración, como resto, como dispositivo que afunda. Deste xeito, sobre a figura da árbore da liberdade, emerxe unha sombra, emerxe como sombra a condición política da comunidade infantil que ali se cita. É unha imaxe fantasmal dun ramo de flores, dun ramo probablemente de cravos. A sombra negra, gris, azul, verde, o revelado que é continuo da representación, aquí dase no mesmo plano da realidade, non é trascendente, como me ensinou a pensar Ramón, senón inmanente, é unha ferramenta política. Diredes que estou sobreinterpretando, que estou mirando aí un ramo de flores que non hai, pero Castelao xa pensara ese tema por min para eh, axudarme a aguantar esta interpretación. Xa traballara ese plano de análise nunha imaxe prácticamente contemporánea, asumindo que as traxes contemporáneos, e non é o meu primeiro en dicilo, falan a linguaxe das flores, que nese debir dos corpos en ecoloxía a través do baile a comunidade se proxecta como ecosistema contra o futuro, desvelando a súa estrutura profunda, o seu saber de sombra. Porque se árbore da liberdade atopa a súa articulación a través da duración fundacional das cruces de pedra en Galicia dos cruceiros, estes o seu tempo se revelan tamén como unha articulación monumental dunhas árbores ainda máis antigas, efémeras, das estructuras festivas das nosas árbores de maio, dos maios como dispositivos, como mandalas, onde a beleza do mundo que se renova desbótase como excedente formal, onde o espectáculo agrícola da renovación do cosmos pode procesarse como beleza demostrando na súa sofisticación, na súa fermosura gratuita condición comunitaria da beleza, a profunda inscripción material da fermosura do goce dos sentidos, na mesma condición de participante dunha comunidade de forzas infantis que se desbordan. De hecho, con esta imaxe correspondente a Vila García no verán pasado, entre as torres desbordadas destes maios hai dous exvotos mariñeiros. Un deles leva curiosamente o nome de Greenpeace e consiste nunha intervención do colectivo ecoloxista nesta festa da cultura tradicional en, en relación coas necesidades da nosa crise ecolóxica. Nas voltas Que neste comezo de século compre dar ao redor destas estructuras colectivas, destes maios, na reproxección das súas formas, hai algo interesante a ter en conta. A continuidade desas estructuras culturais, a permanencia destas zonas de artes tradicionais aínda vivas nas nosas cidades, desta sensibilidade de ritual tan próxima áss cousas da natureza, representa unha ponte poderosa respecto das necesidades que vamos ter nos próximos anos. É unha ferramenta para afrontar o colapso da sociedade fósil, mantendo esta capacidade de escoita, esta sensibilidade política, sensibilidade que é a ferramenta máis poderosa para a elaboración colectiva da arte que necesitaremos para que do colapso global do capitalismo fósil xordan as novas formas de vida en común, dignas, sensibles, sostibles, únicas, valiosas situadas e precisas. Só so se nos pode pedir dar a nosa volta a árbore para que esa cadea non se dea roto nunca. Gracias, Ramón, porque fixeches a túa parte. pois pues, cando cando queirades comezar boas preguntas. Hola, Germán Vouche propoñer, non teño máis que mm, admiración para o que todo o canto acabo de escoitar eh, e non vou discutir nada. Non? propoñer eh, un problema práctico. Un problema práctico que pudese servir para eh, proxectar ese paradigma de eh, comprensión da interacción e ar, de, da arte e povo que nos propós. O problema práctico é real. E, eh, ocorre en musía. Queimase eh, a barca, se cadra eh, algo que eh, coñeces, non? E eh, queimase o retablo. Entón, hai eh, unha eh, participación no debate que parte, en principio, de, de, de xente desde unha perspectiva eh diríamos de expertos en arte. e ¿Mm? Y os expertos din. Eso no se pode reconstruir. Imos contratar, vamos a proponer que se contrate a un gran artista para que faga un retablo contemporáneo. e eh, eh Avila casi se levanta en, en armas. No, no. Pero claro, cale a elección mayoritaria eh, aparentemente, porque aí non houve unha votación formal non? para eh, a solución do problema. Chegan a postular hai eh, outra xente que chega a postular que se eh, faga unha reproducción en, eh, en esta eh, tecnoloxía nova de tres dimensións do retablo tal como era e ven unha compañía eh, que presenta eh, unha proposta muitísimo máis barata que, que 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 contratar a outro a outro artista, non? a un gran artista, e que simplemente van reproducir eh eso. Entonces é, é dificilísimo entrar en ese debate. E bueno, eu <laughs> propoño che, eh, isto eh, como unha, reto extremo que a mí non me parece tan raro, eh, que se pode producir en moitas ocasións, nada mais. Bueno, eh eh é eh, eh un eh un bo punto. Eh coñecexo so un pouco ese ese caso, eh sei que en pasaron moitas cousas e algunhas delas cousas moi raras, máis que o tema do retablo que é moi interesante, e interésame case máis aínda o tema, non, da pedra de abalar que se rompeu, non? Eu intento de pegarla con pegamento, non? A ver, se ti te tes unha pedra celta que se se rompe anuncia o fin do mundo, obviamente o pegamento non vai servir para eso, non? E así foi porque evidentemente rompeuse despois a continuación. Pareceríame máis interesante tomarse en serio a profecía, é dicir, ok, rompeuse a pedra, isto significa que o final dun, do mundo, que o final do mundo é sempre o final dun mundo, non? dun mundo moi concreto, o final dun mundo para uns, non? E hai finais de mundo que son desexables, non? e aprender a desechar e a definir ao final que mundo queremos que se remate e de que xeito. é no? activar a pedra dende esa ruptura. Houve un segundo monumento ben interesante construído en Muxía, que foi esa pedra da ferida, no? que foi cedido por un misterioso constructor, traído a través dun trailer, e chegado propiamente como un meteorito dende a castela profunda e chantado ali no medio de ninguna parte eh, esa ferida que fala de arte abstracto, de desmaterialización, eso sí, xogando co, co prestixo non poético e cultural dos da, santuarios das pedras que temos en Muxía. Eh, e, sin embargo, ese monumento a violencia desposesiva do Prestige, porque un monumento que o que celebra é a violencia desposesiva do Prestige, contrasta coa falta de existencia de monumentos populares. Non, non hai un monumento, hai un no grave, é, é público, os voluntarios, despois se reconstruiu efectivamente Muxía ou bon outras cousas, pero durante moito tempo o único monumento cidadán que existía os voluntarios era o que fixeron un canteiro chamado Juan Cabezas, que tiña ali eh, no seu xardín fronte ao mar, e un apóstolo, un apóstolo con a máscara do voluntario, Eh, dándolle gracias, thanks, os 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 voluntarios que viñeron ali chorando lágrimas de de chapapote, ¿no? Coido que as frecuencias desas pezas están moito máis afinadas con esta sostenibilidade singular uh, da que estamos falando, porque hai algo moi particular das artes populares e da súa vencellamento coa artesanía e coas tradicións ecosostibles que ten que ver con ese xogo tan particular entre eh, continuidade e variación. Os cruceiros, que é o que se aprende lendo esa obra de Castelao, son todos moi parecidos, pero son todos distintos entre eles. Non? E iso mesmo pasa cos cestos, ainda que é máis difícil de mirar, e iso pasa tamén coas croquetas que fan as nosas máis eh, e aboas. non Eh, non hai dúas iguais, non é... Pero esa, quen, quen aprecia esas diferencias? Porque nesas diferencias é un pouco unha das apostas que están subterráneas. Hai profundos criterios estáticos, non? Hai tamén unha diferente distribución do sensible, hai unha xerarquía uh, política e cultural no gusto, non? E, eh, e quen ten que eh, sensibilidade para apreciar que gusto, non? Entón, indo o caso concreto de ese retablo, eh, evidentemente, e aquí o mellor hai outras persoas que saben falar disto mellor que a, habería que incorporar algún tipo de proceso de conversa colectiva, cidadá, habería que implicar a persoas da comunidade non só na decisión de que facemos ou deixamos de facer, senón na propia elaboración do retablo. Non? E, e en todas as comunidades, eh, desde carpinteiros hasta mulleres devotas, tiveron durante moito tempo o, a función de restaurar esas formas eh, piadosas e religiosas que se desvaían. Non? O famoso homo de Borja non? Eh, representa a ruptura do poder, da legitimidade destas veciñas de facer o que fixeron toda a vida. Un traballo de eh, artesanía, que é un traballo estético, duns coidados que se transforman nunha forma. Non? Entón, nese sentido, para mí o problema xa ten que ver con eso que chamamos arte contemporánea porque o que estivamos vendo aquí é todo contemporáneo porque a cultura popular e as artes populares viven na historia, na contemporaneidade igual que viven as artes da burguesía que chamamos eh, contemporáneas ou modernas non? e nese sentido o traballo no museo no que eu estou agora colaborando, fixo todo un esforzo de deconstruirse como museo de arte abstracta, como un museo diseñado para reflexar o que chamaría algunhas investigadoras o estilo pictórico do atlantismo, eh, ponendo o Guernica de Picasso como comezo dunha liberación da forma do contido para, digamos, desfacernos nun complexo de, digamos, formas e materias desprovistas de mundo. E ese dispositivo que foi o fundacional dun museo que ten a Picasso, pero que se chama Reina Sofía, foise deconstruindo por, por medio de meter historias, de meter fragmentos, eh, pezas que non tiñan que estar ali xunto ou que tiña que estar ali, e configurando pluralidades de mundos e de narracións que no fondo que fan é discutir a propia noción de gusto e o poder de quen ten, quen ten o poder para definir o, o gusto e a contemporaneidade, non quen ten o poder para para decidir que retablo contemporáneo de, de que cousas. Non sei se che contesté, pero, bueno, de algún modo creo que abrí un campo de preguntas ao redor que creo que é máis, tamén máis interesante, non? Ola, boas tardes. É unha pregunta en torno a este concepto de comunidade, non como unha louvanza final da da intervención respecto da esperanza e non deixei de percibir na na túa exposición certa nostalgia, non? eh, hacia movimentos, bueno, falo para contextualizar desde a propia participación nos movimentos comunitarios e activistas de arte comunitaria e participativa nos primeiros 2000 e eh, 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 anos 10 dos 2000 aquí en Galicia, non? 2012, 2015, temos aquí as compañeiras tamén do Liceo Mutante, iniciativas que pasaron xa por unha descomposición radical en canto á súa necesaria adaptación á lei de espectáculos públicos e de policía, en canto ás concretas políticas que xa nomeaches e que ben expón o compañeiro Liñeira na súa obra, pois pues, as políticas públicas en Galicia, da xunta de Galicia, de descomposición radical da comunidade, mediante unha apropiación brutal que vende este plan xa do Xacobeo dende o ano 93, como xa expuxeches, non? O que quero dicir é, xustamente, voltamos a esta chamada a comunidade cando as comunidades alternativas que se recompuxeron e que, e que fomentaron a alternativa a esa desposesión política da cultura e da esperanza e da forma eh, colectiva dentro da arte en Galicia xa sucederon, E hoxe, por exemplo, viñame a mente escoitándote pois as últimas propostas de Paul Preciado respecto dos plantexamentos de Roberto Espósito en ta, en canto á comunidade e a inmónitas, non, a inmunidade. E cando Paul Preciado na súa última obra Disforia Mundi fala deste efecto que xustamente nese círculo comunitario que estamos vendo detrás de ti agora, atravesada a pandemia e coa interferencia dos virus e das pequenas violencias biolóxicas e políticas, como poidera ser a propia COVID, xustamente a potencia, máis que na permanencia do círculo, está na capacidade, como fai o ADN e as cargas de RN que contemplan estas, estes virus e estas pequenas violencias, en cortar o círculo e ter a capacidade de volver a reproducir pequenas cadeas non que nos leven un pouco a esta cuestión que xa plantexara na súa obra artística pois artistas eh, como Lilla Clark que sempre cita a Sueli Rolnik en relación á capacidade de en vez de seguir facendo cadeas de Moebius que repiten unha e outra vez a mesma idea infinita, un pouco nostálxica, de re, mm, reencarnación non nesas nenas en nesas comunidades infantís de no momento do corte que podemos volver a reproducir a comunidade facer xustamente algo diferente non quería non sei como ves este esta pequena actualización digamos cando esa proposta de, de concreta perdoa que remato germán esa proposta concreta de, de pol preciado respecto da esa enunciación que recoge creo que de Hamlet, si no me equivoco, de el narrador está fuera de quicio, is out of joint, no, el discurso está fuera de quicio, el lugar está fuera de quicio, la comunidad ya no está aquí, está fuera de quicio. Entonces no sé, esa ruptura, si tú ves una potencia en esa ruptura un poco vírica, en ese golpe brutal que hemos sufrido con la pandemia, que se parece mucho al golpe brutal que las políticas culturales en Galicia andado a las iniciativas comunitarias en estos últimos 20 años. Si crees que en esa ruptura hay alguna potencia más allá de la nostalgia. Eh, vamos a ver, eu creo que claro que okay, aí, o sea, problemas, eh fixe un una posible, digamos, un posible viaxe entre problemas, plantexando que esas viaxes están de algún modo eh configurando rutas, configurando camiños, non sei se solucións, pero eh facendo unha unha volta. Eh, pero son problemas, eh, por lo tanto non se non están resoltos, son os problemas fundamentais, digamos, da articulación política da da arte, da estética, non? E son problemas que están interconectados, non a forma e a función, que é o problema do traballo, o problema da tradición e a violencia que é o problema da danza é o problema da comunidade e da súa reproducción que é o problema do futuro. E, e estes tres problemas, é dicir, si, o sea, o problema da comunidade e da súa reproducción ten que ver co problema da danza non? e coas tradicións rotas. E o problema digamos, da ruptura da tradición ten que ver coa digamos, disociación dunhas formas que facían unhas funcións. E todo isto vai encadenado dun xeito moito máis trabado do que poida aparecer, pero non se resolve, non son cousas que se resolven nun plano abstracto que o que eu intentaba definir, senón a cotidianidade na concreción das vidas, dos lugares, dos corpos e dos momentos. Non? Entón, nese sentido, hai unha parte do pensamento da teoría política como tal, que coa que eu, digamos, non traballo dende alí un non non, o sea, como eu necesito uh, facelo aterrizar, facelo suceder en cousas eh, moi concretas, en, non, en, en grandes eh, dispositivos, non? Dito isto, claro, unha maneira de responder á pregunta da comunidade da reproducción é esa, é decir, hoxe no mundo contemporáneo a comunidade xa non se pode reproducir como se reproducía porque esa comunidade xa non existe, porque a posibilidade da comunidade está fora do social es unha resposta posible e digamos eh, introducindo a gran pregunta pola relación entre corpo e género, corpo e sexualidade, eh, to, digamos toda a gran discusión que eh, preciado que de traer, non non é a miña non é, non é a miña posición esa, non eh, respetando como respeto e eh, interesado como estou ese no traballo de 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 Paul, pois eu penso que ao final, decir, eu vexo ao final, vexo ao meu redor ao final, as comunidades reproducindose. Non? e eso digamos eh, tamén, oh, claro, o sea, como que a comunidade non, o sea, a comunidade non, obviamente tamén existen concretamente en espacios concretos, que comunidades, non? E aí teríamos a falar de isto. O que sí que quería decir é que onde sí que discreparía radicalmente é que a pandemia mudou nada, non? Calquera xeración viviu na súa vida por estadística unha ou dúas guerras e un par de epidemias. No, ano 40-41, a epidemia de tuberculose en Galicia matou a máis xente que a guerra civil e a represión. Eh, o que non temos é memoria, non, non, herdamos, non, non herdamos esa, esa, esa conciencia, esa memoria e a gran cuestión tamén que tivo que ver con moitos dos debates da pandemia, foi o adanismo, non? a publicitación da pandemia como se fose unha experiencia inédita. E eu ali, pois, eu, como que, o sea, hai xente que fala, que falamos de técnicas de desmoralización da poboación. O sea, que en gran medida a publicitación da pandemia, pois, eh, pois, digamos, aí, pero vamos, aí xa nos metemos noutro no, no, no outro lado. En cambio a outra parte coa que empezabas, non? Eh, aí sinto moi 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 cercano, non? na idea de que, claro, para as persoas, pois, pues, neste caso, hai unha certa melancolía, ou mellor, evidentemente, nunha experiencia propia a que pasou, a que tivo que ver cun nunca máis. non Pero, no fondo, tamén, digamos, as experiencias políticas vivense sempre como estando non estando, ao mesmo tempo nelas, a nostalgia ten que ver coa, coa sensación de, eh, inminencia e de plenitude, pero tamén de disociación que, que producen eses mesmos procesos. Sin embargo, cando fixemos esta exposición de memoria dos dispositivos culturais e políticos do Nunca Máis, eh, non, non chamamos a exposición nunca máis senón sempre máis, como comentábamos antes e ese sempre máis é unha vontade unha aposta pola nosa vontade digamos de articular esa memoria en clave non nostálxica e de recrear a, a comunidade porque o que intentei plantexar na parte na parte final é que esa comunidade está sempre sendo recreada e hai que esa recreación por outro lado é inevitable e que a comunidade non só so, só so esses corpos de nenos e nenas dando voltas ao redor da árbore, senón que a comunidade é a árbore. É a árbore non só so é unha árbore, é un dispositivo cultural que ten dentro de si sí unha sorte de subconsciente formal que se activa, entón, todas as distintas capas que van aparecendo, non? Porque cando falamos de comunidade, inmediatamente pensamos nunha comunidade humana, pero as comunidades están formadas por humanos non humanos, humanos, pois están formados polos vivos e polos mortos, polos habitantes do pasado e polo futuro, polos animais, as cousas, as plantas, os ecosistemas, non? as criaturas de ficción, incluídos os deuses, non? E, eh, os seres máxicos do subsuelo, eh, os seres visibles e invisibles. Non? Todo ese universo de cousas, de forzas e de posibilidades, as ferramentas, as tecnologías, todo é unha comunidade, non, non reproducirse ou non reproducirse. Pero a miña posición é máis antropolóxica, está máis pegada tamén a outras bueno, modos de a outras frecuencias, non eh, e eu non transicionei de xénero tampouco, o sea, como que aí hai aí, aí, aí unha cuestión que tamén, digamos, o sea, son lugares distintos dende os que un fala e eu recoñezo ou intentei recoñecer o lugar dende que eu estaba Eh, falando, pero sí que é verdade que hai algo moi interesante desas memorias activistas e desa nostalgia que temos que, o sea, que Eu lía un artigo de Alba Rico desta semana pasada sobre, sobre sumar e ele viña, digamos, a articular un sitio moi interesante a súa nostalgia polo primer Podemos e polo movimento 15M como dicindo que esa nostalgia era boa porque era o que nos podía librar, digamos, de algo que xa non estamos aí, dun momento de comunidade na que non estamos eh, para afastarnos deso, para que se poida recrear esa, precisamente esa comunidade. Non? Como que esa nostalgia é un paso no abandono dunha memoria que xa, digamos, non está operando eh, en clave, o sea, como que son esas nenas que saen da da, da roda, non da comunidade, son terían como que creo que está moi ben tamén sair de con, con que a melancolía nos permite, non, tamén deixar que a roda pois pues, faga o seu traballo, diría eu, non sei, por aí. eh, ese, ese diseño que tens agora mesmo eh, detrás, eh, o indo bien recentemente, porque era unha visita que tiña pendente desde demasiado tempo, ao edificio Castelao, as salas de, de Castelao no Museo de Pontevedra, e está ali exposto. E, sí. can, si é un dos últimos diseños de Castelao, debía estar prácticamente cego cando, sí. cando pintou, non? Sí. Eh, é algo impresionante. En fin, eh, falaches de, de tantas persoas eh, e cousas, non me dito, tan, tan queridas, que me costa un pouco eh, centrar o, <laughs> o, o tiro, non? Porque, bueno, eu son casteliber, <laughs> ou seja, que acredito na, na religión de Castelao, usando unha expresión de, de SES, que estivo por aquí estes días, cun, cando veu Fermín Mugruza, ela di que é atea porque non existe a religión de Castelao, eu eh digo que si sí existe porque eu acredito en castelao como bandeira da nosa redenzón que, que era o que ele dicía de Alexandre Bóveda que sería algún día bandeira da nosa de redenzón castelao será ou non temos ou nunca seremos redimidos como deciñista que son tamén como fillo e neto de canteiros que son como Antón Fraguas en fin eh, ate por ate como portador agora mesmo dunha eh aloha shirt, unha camisa eh havaiana porque hoxe é sexta feira e, eh, e, celebramos o Aloha Friday. <laughs> eh, en fin, todo, houve moitas cousas que me, que me chegaron. Pero, bueno, tamén porque estou nunha encrucillada tamén vital, supoño, eh, tamén que ben traído, non? Eh, polo digo polo das cruces. <laughs> eh, polas, bueno, bueno, Castelo fala das encrucilladas e por que os cruceiros están nas cruces non? nas cruces de na Galiza non? Aquí o pé, diante do no Sardín da Faculdade de, de Belas Artes, hai un busto de Isaac Díaz Pardo. Agora teño aquí foto que ainda fixen onte, pero agora teño que tomar a foto. Ah, sí, igual, igual me, sae e podo ler o, o, te, o, texto. Que... Sí, a placa. Di, cando, cando os anos me venzan, xa descomposto, han descomposto todo, e de farto de facer todo o que fago, non sei o que farei. Estou xa tan afeito a perder que non sei que facerse un día gaño. Isto son palabras de Isaac. Eh, man, eu por iso mesmo, pola talvez pola encrucillada eh, vital que teño por unha cuestión, pois eh de cronoloxía vital, pois eh, cada vez este tipo de cousas me apelan máis. Eh, entón, centrando o disparo unha, unha das citazóns que puxeches aí das cruces de pedra na Galiza curiosamente eh, hai, eh, hai pouco que já que ya comentei a, aquí nas eh, unhas jornadas que houve de banda deseñada eh, B Vedra Bede, no, Bede, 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 un nome rarísimo, Bede, era de, no B de, B de, B Eh, pois pues, falando con eh, Miguel Anso Prado e, e Juan Rivas, outro gran un compañero que, an, que tal vez ande por aquí, porque estivo por aquí estes días, eh, eh falei xa esa citazón, eh, na que, bueno, eh, pues, échela, pero ti deixe unha, unha leitura, unha interpretación diferente, porque nela fala... Perdón, eh, disculpe, podía eh, sí. facer a pregunta? Si, sí, eh, vai, vai, vai. Eh, ti... Eh, bueno, el, eh, eu falaba no enti... falábamos da arte do, perdón, do deseño como forma de coñecimento. non? E el, aí, a mí parece magnífica, é unha das miñas bandeiras eh, na vida, esa situación concreto das cruces de pedra na Galiza, de Castelao, de que o deseño eh, se che permite chegar a un, un profundo, bueno, isto é algo filosófico, penso que é pertinente, <laughs> desculpas eh, un coñecimento profundo das cousas que deseñas porque as recrías, non? Cando as faz cousa que a fotografía que el, el podría ter perfectamente feito un álbum de fotos como fixo na Bretaña, que fixo varias fotos nas que aparece Virxinia Pereira e eh, tal e, eh, ao pedo un cruceiro e, e tal, pero ti deches unha leitura falaches da heranza, non? Como un dos problemas entón, a miña pregunta, vai agora é Eh, porque iso, como eu xa tiña para mí sempre tivo outro significado, quería preguntarche por que lle das a esa situación en particular ese significado. Eh, pido, discul pido disculpas se si me estendín demais e agradezo eh, a resposta. Gracias. Eh, bueno, pois pues, nada, eh, realmente comparto como as sensibilidades non das algunhas cousas que diseches, unha pequena precisión, en este momento o, a imaxe non está no Museo de Pontevedra, o Museo de Pontevedra tivo a amabilidade de prestar monola para unha exposición que fa publicidade, vai agora en Madrid que se chama El Tragaluz Democrático, Poéticas de Vida y Muerte en el Estado Español e que, bueno, pois escollimos esta esta imaxe como como un dos deseños do seu cartaz. E, nesa cita, o sea, hai algo moi interesante que é como Castelao non era canteiro, eh, pero adquire o coñecemento profundo da cantería a través do debuxo. É o que Richard Sennett chamaría un salto de dominio, é dicir, a capacidade a través dunha tecnoloxía de inscribir unha forma en outro campo. Bueno, non me estendo neso. Pero, digamos, é un mecanismo técnico que a partir de certas... Pues, de un traballo, dunha, en este caso, pues, como a conexión man e cerebro, digamos, ese debuxar devagar, ese refacer, ese ese ir, digamos, os poucos que un outro modo de facer, non? e que a través deste deseño non van tamén hai, un, hai algo que, que ten que ver co, coa parte médica de Castelao, que, que tamén ten moito que ver con esa parte de buxo, pois aí hai un, un ir desvelando un segredo a través dun, dun mirar que non é o dos críticos de arte, que non é o das historiadoras de arte que observan, o típicamente observamos simplemente, sin máis, non collemos o objeto, e somos os xeitos que miran con atención. Non, non aí hai, que facer, hai un facer que é un pensar que dá un saber. Non, esa sería a idea. E nese traballo ervas un coñecemento. Castelao fala dun secreto, é a palabra que ele utiliza, evidentemente, na cantería, como ti saberás ben, non hai toda unha cuestión que ten que ver coa transmisión do secreto a través, digamos, dun proceso, non? E na artesanía en xeral, esa idea de coñecemento, paciencia e secreto, que ten que ver cunha herdanza, que ten que ver, evidentemente, coa relación entre estudantes e mestres, que, evidentemente, era o, pois, o, tema, o tema tamén da palestra de hoxe, non? Ui, se vos parece, Monse e Germán, rematamos xa porque así preparamos tamén a seguinte mesa. Grazas.